Pouco marisco, pero vos prezos marcaron a campaña marisqueira na Pobra do Caramiñal. A falta de bivalvo nos bancos marisqueiros da Pobra marcou a campaña de este ano. Os mariscadores de Aflote alternan o traballo en varias zonas para que vayan recuperando os bancos. As mariscadoras de a pé tiveron máis sorte, xa que a comezos do ano aínda puideron recoller berberecho, malía que o pouco que quedaba morreu a partir do mes de abril. Falamos co patrón maior da Pobra, Juan Miguel Iglesias. Este ano, sobre todo a flote, a pé non tanto, pero a flote este ano foi un ano bastante malo. Non apegou o marisco que pensábamos que iba a pegar con respecto a outras cofradías, entón este ano estamos un poquinho renqueantes. A pé tuvemos aí uns meses que ainda con un pouco de berberecho que sí que logrou vivir hasta aí abril-maio, cousa rara, logrou vivir, despois morreu todo tamén en masa e tamén tuveron aí unha época poquinho xeitosa, pero bueno, en líneas xerais, penso que un poquinho peor que o 2016 podemos estar. Dende a Confraría da Pobra levan anos dando conta da falta de terreos para mariscar. A maior parte dos que tiñan foron ocupados con recheos e co porto comercial. Nos falta regeneración, que sempre o debo dicindo, e non hai maneira. Aquí estamos encima do hormigón que antes era terreno productivo, alá igual, fan escolleras, fan club náuticos, fan aparcamentos, eu non estou en contra deso. Pero que se os fan, primeiro díanos de facer contra o monte, e segundo, se os fan ali, todo que lle comes o mar tens que devolver. Que senón estamos na mesma. Despois é culpa do mariñeiro. Xa miraste por qué. O aspecto positivo desta campaña foron os prezos, que se mantiveron a alza ata o mes de agosto. Este ano os precios hasta fai un mes estaban bastante ben, agora empezaron a baixar, non sei por qué. O agosto ano pasado tuvamos mellores precios que este ano. E agora en setembro, pois, habrá que empezar a constatalos, a ver como vai a campaña. Pero foron medianamente vos, non? A ver, medianamente vos, sí. Medianamente vos. Temos aí 15 diñas que en agosto que pensábamos que ia ir un poquinho máis cara, sobre todo a meixa babosa, pero bueno, dentro do que cabe, se aguantaran así non había queixa. Boa parte dos mariscadores e mariscadoras da Pobra continúan a vender o seu produto na lonxa de Ribeira, onde precisamente logran mellores prezos.